Ola, moi boas a todos. Son Adrián Ben Montenegro, atleta olímpico en 800 metros. E, gustaríame dar en primer lugar a enhoraboa a Carreira Sin Son por ese agotamento de todos os dorsais. Creo que deixa claro, non, que esta carreira é algo especial, e tamén me gustaría darvos as grazas, non, por volver a contar comigo. Xa estuve nunha edición fai 2 anos, foi, sinto dicilo, unha das mellores experiencias na miña vida, e estou acostumado a outro tipo de carreiras, e poder vivir todo o agarimo da xente e todo o bo trato que tiveron comigo, que como non iba a ser de outra maneira, me gustaría repetir. Así que vémonos moi pronto. Un besiño. Como xa acontecera en 2019, o atleta olímpico Adrián Ben será o padriño da Simpson 10K. O de Viveiro repetirá presenza na proba e estará o domingo 19 de decembro para percorrer os 10.000 metros da proba, que este ano chega a súa 11ª edición. E de feito, el quedou moi contento co trato que se lle dou na carreira e dixo que tan pronto pudera, a súa intención era volver a correr a Carreira Sin Son. Tampouco faltarán outros corredores destacados, como é o caso do último gañador da carreira, Alejandro Fernández, ou as irmáns Edimar e Joselín Brea, entre outros. A cita xa ten o cartel de completo e as 1.500 prazas previstas esfumáronse en poucos días. Dende a organización tamén aproveitaron para dar a coñecer algunha que outra novidade da proba. Unha delas garda relación coas medidas sanitarias. Todos os corredores da carreira absoluta deberán presentar o certificado COVID, ou no seu caso unha proba PCR ou de antíxenos negativas, cun máximo de 48 horas de antelación ao inicio da proba. Temos que dicir aos participantes que deberá ir acompañada do amosamento dun certificado de vacinación para os que desexen facelo anticipadamente, e dun certificado de vacinación, proba PCR negativa ou antíxenos negativo de 48 horas de antelación ao inicio da proba para os que retiren o dorsal tanto na feira do corredor como o mesmo día da carreira. Tamén deron a coñecer os puntos de recollida anticipada de dorsais. Os puntos de recollida anticipada de dorsal nas cidades van a ser en Marathon Shop en Coruña, en Decathlon en Santiago, en Bikila en Vigo e en Millers Runners Club en Pontevedra. A retirada anticipada vaise levar a cabo entre os días 14 e 10 de decembro.